O expediente de regulación de emprego presentado en Povisa foi retirado pola dirección da empresa o venres día 20, manteño esta iniciativa porque si están encima da mesa novos despedimentos con data 13 de marzo. Polo tanto, simplemente como había tantas ilegalidades en ese ERE, tuvieron que cambiarlo e ahora pretenden facer outra reestructuración. A reestructuración do cargo de personal de Povisa pretendía que pendía a levar a cabo ten contradiccións coas cláusulas do concerto sanitario Sergas Povisa e co acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo. O 1 de setembro de 2014 asinouse un novo concerto singular entre Povisa e o Servicio Galego como mínimo ata o ano 2022 e que garante a súa carga de traballo durante estes anos. O 22 de xaneiro de 2015, tres meses e medio despois da asinatura do concerto, a dirección de Povisa presenta un ERE o Comité de Empresa, con un total de 56 despedimentos. A primeira extinción é unha extinción colectiva de contratos por causas económicas que estima, porque estima unha baixada de facturación no sector público para o exercicio 2015 de 4.758.000 euros por mor do concerto asinado co Sergas. Esta extinción afectaba a todo o persoal de limpeza, 14 mulleres, a atención telefónica e o control de visitas e a 10 persoas do servicio de fisioterapia con contrato indefinido. 34 despedimentos por causas económicas derivadas do novo concerto, porque ademais o que pretende facer Povisa é despedir a estas 34 persoas e subcontratar estes servizos, incluída a fisioterapia, donde pretende ou pretendía despedir a 10 fisioterapeutas con contrato indefinido, ir eliminando 6 contratos de prácticas que ten e subcontratar con empresas externas incluso os tratamentos. Polo tanto, este texto incumple o concerto porque entre as prestacións que figuran no concerto está a medicina física e a rehabilitación. En o apartado de hospitalización en réxime de internamento tamén se garante no concerto que Povisa será a que poña os servicios hoteleiros básicos. Na estipulación 29ª, cesión e subcontratación de servicios, di que Povisa non poderá acordar con terceiros a cesión de dereitos e obrigas derivadas do concerto sin autorización expresa da administración contratante, que parece que non a tiña. Incumpre ademais os artigos 226.2, 227.1, 227.2a, 228.1 do Real Decreto Lei 3/2011, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, que constituye unha infracción estipulada no artigo 227.3 do mencionado Real Decreto. A segunda medida, a reestructuración da dotación e quenda de celadores e auxiliares por causas organizativas, supón ou supuña o despedimento de 12 contratos de celadores de contratos indefinidos por modificación da quendas baseada na falta de carga de traballo e no cumplimento da sentencia do Tribunal Superior de Galiza do 26 de decembro de 2013, é dicir, máis dun ano despois de incumplir a sentenza, pretende utilizar a sentenza para despedir o persoal. Povisa quedará tan só con 24 celadores para todo o hospital, incluído urxencias, quirófanos, queimados ou UCI. As áreas hospitalarias afectadas son hospitalización médica, cirúrxica e oncomatología. O cargo de personal de Povisa descendeu xa máis de 100 persoas nos últimos 4 anos, pasando 2.480 traballadores e traballadoras no ano 2010 a 1.370 actuais despois de varios despedimentos colectivos. Por favor, presidente, me resulta imposible. Sí, sí, ten vostede razón. Baixen o tono, por favor. Gracias. Esa perda de personal se suma a histórica escaseza do personal en Povisa, que debemos engadir, e ademais a perda de xornadas que se agochan tras o cambio obrigatorio de xornadas a tempo completo, a tempo parcial, baixo amenaza de despedimento. Así, das 190 auxiliares que traballan en Povisa, só 27 teñen xornada completa. Dos 36 celadores, só 8 traballan a xornada completa. Esta medida incumple os termos establecidos no concerto, no capítulo 2, prestacións sanitarias que debe realizar Povisa,
pois di que debe de ter os cuidados de enfermería necesarios para adecuada atención dos pacientes. Ademais, supón a modificación sustancial das condicións de traballos para o personal non afectado polo ERE. A outra medida, a extinción dos tres contratos do Servicio de Arquivo Público, Arquivo Clínico, supón o peche do arquivo, igual que a extinción de sete contratos da área de recepción do hospital, que supón o peche do Servicio de Secretaría Clínica. Povisa incumple, ademais, as seguintes estipulacións do concerto. Capítulo 2. Povisa debe de cumprir todas as normas, instruccións, programas e criterios establecidos polo Sergas relativos aos servicios incluídos no obxeto deste concerto. Deberá cumprir as disposicións e normas de aplicación establecidas polos Sergas para os seus propios centros. Isto non o cumple Povisa. Execución do concerto. Se ten que ter os mismos objetivos que os centros dos Sergas, nos que se incluen definir unha política de personal aliñada coas necesidades do sistema e dos profesionais, unha eficacia asistencial de xestión de recursos e, ademais, no acordo de xestión se recolle que os indicadores de calidade deben ser exactamente os mesmos que os dos Sergas. Ademais, incumple o acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo asinado no ano 2006 entre a Consellería de Sanidade, os sindicatos CIGA, Comisións, UGT, Confederación de Empresarios, Universidade de Vigo e a propia Povisa, donde se fala do mantemento, compromiso de mantemento do emprego na área sanitaria de Vigo, tanto no sector privado concertado como no sector público, reducindo a temporalidade laboral, apostando polo emprego estable de calidade, algo que evidentemente Povisa leva anos incumplindo non levando todo o camiño en contra. O concerto con Povisa debe garantir, ademais, actividade de calidade necesaria para manter o emprego actual, di ese acordo. No ano 2006, emprego do ano 2006, a partir dese acordo, Povisa será a única responsable do incremento de plantilla, pero que sí é certo que a Consellería ten unha responsabilidade directa sobre o número de traballadores que había no ano 2006 que se comprometeu a manter esa plantilla, e non o está cumplindo. Polo tanto, o acordo de 2006 impide que se siga a reducir a plantilla de Povisa por debaixo do cadro de persoal que había no ano 2006. Ademais, incumple tamén o Real Decreto 1483/2012 o non aportar as contas anuais dos dous últimos exercicios económicos entregando só os datos do ano 2013 mentras o ERE se basa nas contas do 2014. Tamén incumpre o capítulo décimo sobre penalidades, incumprimentos moi graves, como é cubrir todas as quendas co personal necesario, posto que, como teño denunciado máis dunha vez, en Povisa hai quendas, hai momentos donde os servicios quedan con un solo profesional a cargo de todo o servicio. Incumpre tamén a estipulación 21ª, porque Povisa queda obrigada a cumplir toda a materia laboral, mentras que a Consellería di que non ten ningún tipo de responsabilidade. Como acabo de decir, non é certo en canto a plantilla que había no ano 2006. Polo tanto, presentamos unha iniciativa para que se paralice este ERE, que inda que se está paralizado, si queremos que se vote enviarlle a Povisa os incumplimentos que ten, o que pode o que non pode facer, que ten que cumprir todos os apuntos do concerto, que ten que cumplir cos mínimos de calidade e de xestión establecidos para o Sergas, tal como di no concerto, e que está obrigada a manter un cadro de persoal que nunca se xa inferior ao ano 2006, cando en este momento é inferior, e ademais, como dixen, máis do 80% da plantilla de auxiliares e celadores en este momento tópase con unha xornada a tempo parcial. Tamén pedimos que, de persistir Povisa en estas medidas de incumplimento reiterado de sentenzas firmes, de despedimentos colectivos e de non cumplir cos mínimos de calidade establecidos polo concerto, se apliquen as sancións que están establecidas no propio capítulo décimo do concerto, que ademais recalca que teñen consideración de incumplimentos moi graves non dispoñer de medios materiais e humanos necesarios para a correcta prestación de servicio, algo comprobado porque eu mesma lle entreguei a conselleira en man os documentos que acreditan que os servicios quedan sin persoal durante determinadas horas do día, ou
como otro incumplimiento muy grave a desviación de personas atendidas a otros servicios con fines de lucro, como é o que pretende hacer con la subcontratación de servicios de limpieza de recepción, de control de visitas, como no, de fisioterapia, que es a que más clama o CEO, porque es así un tratamiento sanitario que no puede en ningún caso ser subcontratado. No se puede permitir, y lo que le pido al Partido Popular es que vote a favor de esta proposición no de ley para impedir que Povisa siga haciendo un negocio de sanidad, un negocio lucrativo. A sanidad no es un negocio. Esperemos o apoyo del Partido Popular. Por lo grupo Alternativa Galega de...